O Concello de Boiro acaba de rematar as obras de mellora da infraestrutura viaria no Parque Empresarial de Espiñeira, un proxecto que permitirá optimizar a accesibilidade e o funcionamento nesta importante zona industrial do municipio. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, e o concelleiro de Urbanismo e Obras, Luís Ruiz, visitaron as instalacións xunto con persoal técnico para supervisar a finalización dos traballos. O investimento total nas obras ascende a 137.000 euros, grazas a unha subvención da Xunta de Galicia a través da Consellería da Economía e Industria. As obras inclúen o asfaltado do camiño de acceso dende o polígono a unha parcela municipal, a mellora do acceso a unha pista forestal, o pavimentado de zonas de aparcadoiro e a creación dun novo aparcamento público. O obxectivo é mellorar a circulación no parque e dotar aos usuarios de mellores servizos. Bueno, pois onte vimos de finalizar as obras de mellora de infraestructuras no polígono industrial de Espiñeira. Son unhas obras financiadas pola Consellería de Economía e Industria da Xunta de Galicia un 80% e un 20% o Concello, e o que se estuvo facendo nesas actuacións pois foi a mellora de varios viales que temos no polígono que había que arranxar, e sobre todo o máis importante era a pavimentación dun aparcamento que xa habíamos habilitado fai un par de anos e a creación dun novo, non? O Parque Empresarial de Espiñeira, que abriu as súas portas en 1998, conta hoxe cunha superficie superior aos 300.000 metros cadrados e unha taxa de ocupación que supera o 90%. Con esta nova actuación, o Concello de Boiro dá continuidade á mellora das infraestructuras que foron necesarias debido ao paso do tempo e ao alto nivel de ocupación da zona. Creo que era estratégico a creación e a mellora destos parques de estacionamento, porque, sabemos que este polígono do ano 1998, donde se foi construindo de forma paulatina durante estes anos, estamos xa en unha ejecución da un 90% da construción, aínda que todas as parcelas están vendidas, e estamos vendo un incremento de traballadores que acceden diariamente ao polígono e creíamos que era necesario, porque así tamén o están demandando as empresas e os propios traballadores, a creación de novas plazas de aparcamento, non? Estas obras son parte dunha serie de melloras que se viñan realizando nos últimos anos, co obxectivo de manter o parque á altura das demandas das empresas que alí se establecen. O proxecto contou cun financiamento da Xunta que apoia a mellora das infraestructuras nos parques empresariais galegos. É unhas subvencións que axudan moitísimo á hora de mellorar o noso polígono industrial, que estamos accedendo a esa subvención todos os anos e donde o Concello tamén fai un esforzo importante que é poñer ese 20%. Non? Con esta intervención, o Concello de Boiro continúa traballando para potenciar as súas infraestructuras e mellorar a calidade de vida dos seus veciños e a súa actividade empresarial.